Son as imaxes do estado en que quedou a cristaleira da céntrica tenda RG Sistemas da Farola. Pola noite, uns ladróns rompían este cristal e roubaban consolas tanto a PlayStation 3 como a Wii, xogos MP3 e MP4. Neste momento non podemos recabar toda a información que se detallará en vindeiros días. Comezamos, como sempre, repasando a actualidade do día en titulares. A pregunta vai dirixida á concelleira que nos faga unha calendarización, ou por lo menos solicitamos que nos diga que prazos estima que poden ser traídos a pleno, por suposto, do ano 2008. Ben, iso, como outras moitas chapuzas que deixaron vostedes, resulta que fixeron un proxecto que non contemplaba o ancho do vial e agora a empresa dice que, claro, que se lle contratou unha obra e que teñen que facer outra. A Estrada pedirá a Xunta de Galicia un centro de ensaio para músicos. O Concello está a elaborar un censo de agrupacións coa que respaldar a petición á vicepresidencia. Onte celebramos un pleno onde subeu a temperatura nun punto de rogos e preguntas onde o edil popular Xosé López Campos preguntaba en relación aos presupostos municipais do vindeiro ano. A concelleira duda de que se aproben os presupostos para o ano 2008 durante este ano, non? É un tema que evidentemente nos sorprende moito porque si é certo que en anteriores legislaturas puntualmente había veces que se aprobaban os presupostos non dentro do plazo legal establecido, e a condena dos grupos políticos. A oposición era total, o rechazo frontal evidentemente era o primeiro cabalo de batalla que había que lidiar nos primeros presupostos. E agora, sinceramente, nos extraña un pouco que isto se salga a luz pública no medio de comunicación a lixeira, que evidentemente reconozcan xa que non teñen capacidade para facer os primeiros presupostos despois de estar 6 meses no Concello. Entonces, a pregunta vai dirixida á concelleira que nos faga unha calendarización, ou por lo menos solicitamos que nos diga que prazos estima que poden ser traídos a pleno, por suposto, o ano 2008, porque sabemos que despois ainda da aprobación en pleno hai uns trámites legales que hai que cumplir. Entonces nos gustaría saber que calendario, que fechas ten previstas para a presentación de presupostos, primeiro en comisión informativa e despois en o pleno municipal. Ben, a resposta ao representante do PP teño que decir respecto aos orzamentos que máis quixéramos facer os anos aprobados, previstos para tal. O primeiro que tivemos que facer aí, o mes e medio que damos, claro, o mes e medio, o demais non o sería. O primeiro que tivemos que facer aí, e non se rematou, foi poñer orden en toda a serie de facturas que non están pendentes de moitas delas incluso de confirmar, porque son facturas que non se sabe ben incluso a que corresponden e tal. Entón, esa era a nosa primeira labora, e ao mesmo tempo se están confeccionando os orzamentos na medida en que desde o Departamento de Intervención, unha vez solucionado todo o problema anterior, podamos seguir. Entón, data non vamos a dar mentre non apañamos, naturalmente. Ahora, va a ser o máis pronto posible, porque o noso desexo sempre foi, seguimos mantendo, ademais, que se deben aprobar no ano, antes de que remate o ano. Outra cousa é que as circunstancias, personalmente, un mes e medio non son ninguna hacha para conseguir. O goberno, para ben e para mal, non? Está claro que mes e medio non é unha disculpa cando o goberno leva 6 meses exercendo as súas funcións. Por lo tanto, se ao mellor a pregunta non debería ir dirixida a vostede, debería dirixir ao anterior concelleiro de Facenda, que sí que está claro é que non temos presupostos, non? Por lo tanto, eu creo que ademais, precisamente o BNG sempre foi unha das voces máis críticas en ese aspecto, e como veremos despois tamén máis adiante, realmente volvemos a mítica frase de que unha cousa é predicar e outra dar trigo, non? Porque creo que está claro que o BNG pasou dunha postura totalmente crítica de rechazo a determinadas actitudes e agora se está aplicando os mesmos métodos que se aplicaban antes. Outra pregunta. Sí. Me preguntaba una pregunta de Morena y yo no tres departamentos. Primero tengo que decir
claramente que primaba a contabilidade estaba obstruída precisamente pola Corte Xeral que impedía de poder estar traballando nos presupostos. E este argumento non é meu, este argumento é do Partido Popular durante os últimos 15 anos, pero non é meu, porque o Presidente de Intervención e o interventor pode decir que non se puede estar traballando nos presupostos precisamente pola Corte Xeral. Outra pregunta que suscitou certo debate foi por que se quere contratar un gabinete de apoio ao equipo redactor do Plan Xeral de Ordenación Municipal para acometer as súas correccións. Quen vai a pagar o equipo de apoio ao equipo redactor? Se vai a pagar a subvención da Xunta de Galicia que foi pedido para iso, para corregir o Plan. Pero quen vai a pagar? O Concello ou a DIC? Non, o Concello. Vai a pagar directamente o Concello. Nós temos que facer corregir o Plan. Foi aprobado por Xunta de Galicia para volver a presentar aquí que sí se aprobado. Nós entendemos que para agilizar os traballos debemos de contratar un equipo capacitado para facer os traballos no tempo máis curto posible. Isto unido que, como sabe, estábamos no que dicía a Consellería de Medio Ambiente que nos fez excepcionalidade, pero se é posible ou non, porque como vostedes saben tamén, ustedes souberon pediron xa aceptaron que levaba a variación medioambiental ao plan e agora eso non pode plantear problema. Pero bueno, con todo eso nos pedimos a excepcionalidade, non sabemos que vai a pasar con eso. O que existe nos claro é que hai que contratar un equipo suficientemente amplio e experto para que faga os traballos. Eso non se fixo antes, que tampouco é ninguna novedade. E evidentemente nos pedimos unha subvención para fazer o plan. A partir de aí nos darán unha subvención que nós pagaremos a quen teñamos que pagar para fazer os traballos, presentarlo e nada. E aquí poñemos hoxe punto final a información local de Estrada Televisión. Recordarlles que dende mañán terán programación especial aquí en Estrada Televisión por mor da Ponte da Constitución. Tamén recordarlles que adiantouse a mañán o partido da 13ª xornada de Liga que enfrontarán mañán os Reales Seguros Estradense Fútbol Sala e o Parrulo. Pola nosa parte nada máis, que pasen unha boa fin de semana e vémonos o luns.